Tiña o pelo blanco, algunhas veces facía travesuras e bañábase no Pozo das Cuñas. Tiña barba blanca, pero corta. Que foi ao monasterio en vez do colexio. Tiña gafas de maior. Facían xoguetes eles, non era como agora que había tiendas e de todo, hai tiendas e de todo, xa ven fabricados, antes facíanse. A vila era daquela de escasas dimensións, de pequenas rúas. Eran daquelas chamadas de Montero Villegas, da Gracia, das Prazas e o Calexón do Bispo Villarroel. Trouxéronme ao mundo dos vivos un 7 de xaneiro de 1913, xusto cando ían de retirada os Reis Magos. O nombre del é Francisco, na partida bautismal ten como Francisco Xesús Benito Antonio, é un pouco en representación dos seus avós, materno, paterno e os seus padriños, pero aquí sempre se foi coñecido como Paco, e concretamente no Lanzao como Paco de Amada. E pois aquel pequeno Paco, como lle chamaban familiarmente, foi o primoxénito de 10 irmáns, non? Con el 11, o maior. E era unha familia pois acomodada, que tiña un negocio de tecidos, pero é certo que debía ser casi un ultramarinos, porque a xente de Lourenzá recorda que ali se vendía de todo, incluso caixa de defuntos, dicían, non? Vivían nunha casa grande, tiñan servizo, e a él, pois, amamantouno, non a súa nai, que el di que tiña problemas para facelo, entón, pois, contrataron os servizos de María de Masma, e el sempre contaba que María de Masma pois aleitábao nunha habitación aparte e nunha das ocasións descubriron que collía o augardente, a botella de augardente familiar e dáballe uns groliños. Entón el dicía, eu de aí quedei inmunizado. E aí está a presenza tamén familiar da súa avoa Dominica, que foi moi importante na educación de Don Paco e de todos os seus irmáns, porque ela sempre insistiu en que todos tiñan que estudar, e efectivamente todos seguiron unha carreira universitaria. El dicía que todas as cancións galegas tradicionais sabías da súa avoa Dominica, que no tempo de lecer pois deleitaba os seus netos tocando a guitarra e cantando, e eu creo que el, que tamén lle gustaba despois das comidas de festa pois cantar, entoar algunha canción, especialmente a Miña Burriña, que era a que máis lle gustaba. A cidade de Francisco Frade de Riego é unha cidade de tantos rapaciños que van descubrindo o mundo a través das lecturas, a través dos libros, a súa afección aos libros dende moi novo, non? E a súa afección a escribir. El pasaba a vida lendo e escribindo. Gostaba tamén de alternar as lecturas infantís con pequenas aventuras. Ás veces fuxía da vixilancia familiar para ir bañar con outros rapaces no río, en Cuñas, ou no chamado Pozo da Ola. Orientábame, por outra banda, intervir na elaboración de xoguetes que entretiñan os nosos leceres. Pódese advertir, foi unha infancia feliz, unha infancia tranquila, agás unha experiencia que el tivo nun determinado momento vinculada co seu pai. Viñan dunha comida preto de Vilanova que os convidaran, pois o pai de Don Paco, Vicente, viña con un tal Xaquín Lozano, que é un personaxe moi importante na familia. Cando viñan de volta, que viñan en carros naquela época, aquí na Pena Corvera saliu un xinete e preguntou quen era o xuez municipal. O xuez municipal era Xoaquín Lozano. El dixo que son eu. E entón, pois ese home saca unha pistola e dispara.
O propio pai de don Paco intentou, de alguna maneira, agarrar a pistola para que non disparase contra o seu acompañante e os dous tiros perforáronlle os pulmóns. E don Paco viu todo porque estaba ali. Foi á escola pública de Vilanova, cos demás nenos da vila e además tamén das aldeas dos arredores. Despois, cando acabou esas primeiras, digamos, primeiras letras na escola pública, aquí había un convento que era de beneditinos, entón os pais del, e máis outros pais de outros nenos da súa época, pois convenceron os frades para que lles deran clases, para que os prepararan para o que era o bachillerato elemental. Entón, prepararon para o bachillerato elemental. Ese bachillerato elemental que depois facían os exámenes por libre en Lugo. Despois, bueno, cando acaba despois aquí esa época escolar, con 13, 14 anos, máis ou menos, tiña que facer o bachillerato universitario, o superior, entón aquí xa non había, entón marchou para Monforte, para os escolapios de Monforte. El incluso conta despois, cando estaba nos escolapios en Monforte, cando vai a estudar o bacharelato superior, que os frades non o castigaban porque el pasaba moitas horas de lectura cando xa había que descansar e el tiña así unha veliña para poder seguir lendo cando os frades apagaban a luz, o sea que el líao todo. Soñaba en chegar a ser escritor. Na revista Páginas Calasancias, que editaban as escolas pías de San Antón de Madrid, publiquei o meu primeiro artigo. Nestas revistas escolares, non? Na revista escolar do colexio, que el vai publicar ese primeiro artigo, ademais danlle un premio, que son libros, non? Sempre iba en traxe, elegante. Menos cando xogaba a fútbol, que lle chamaban a bicicleta. Era lateral izquierdo. Sobre todo en Lourenzá, coñece, ten un dos seus grandes amigos que viña de Mondoñedo, que é Álvaro Cunqueiro. Eles sempre me decían, sobre todo Francisco Fernández del Riego, decía que se coñeceran alrededor da romería do Conde Santo, que é unha romería moi famosa en Lourenzá, e ían ali todos a meter o dedo no sepulcro do Home Santo porque decían que iso daba boa sorte e curaba todo tipo de doenzas e tal. Señor Fernández del Riego, moi boas tardes. Hola, boas tardes. E moitas gracias por estar con nós, que o acabamos de levantar dunha comida vostede, e isto non se debe facer, verdade? Non faltaba máis, eu estou satisfeito de estar neste acto. Cando coñeceu vostede Álvaro Cunqueiro? Fálenos a nivel persoal un pouco. Bueno, coñecímonos de moi noviños, tiñamos os dous, vestíamos os dous calzón corto, el iba todos os anos o último domingo de agosto a Vilanova de Lourenzá ás festas do Conde Santo, e ali coñecímonos nesas festas. Antes dos 10 anos xa iba, aos 10 anos, iba meu pai ás festas do Conde Santo en Vilanova de Lourenzá, el viña tamén a Mondoñedo, e logo, pois, xa empezaron unhas relacións constantes que logo, cando meu pai comenzou cos seus proxectos de oficina lírica, edición de revistas en Mondoñedo, pois contaba con Paco tamén, cos proxectos políticos que meu pai lles poñía, pois Paco tamén participaba. Tamén participan en Mondoñedo nun semanario de unha publicación periódica que dirixía Trapero Pardo, que era Vallibria. Vallibria, nesa publicación, pois empeza a escribir Francisco Fernández del Riego, Álvaro Cunqueiro, Díaz Jácome, un pouco toda unha xeración de Aquilino Iglesia Alvariño, por exemplo. Os papéis estaban moi definidos xa desde a primeira xuventude. Meu pai sempre cheo de proxectos, de fantasías, de imágenes, e Paco, frente a este ser que fervendo de proxectos e de fantasías, Paco é realidade, non? Un espírito crítico, sumamente cortés, que animaba continuamente, e pronto foi xa pois unha presencia familiar que durou pois a través de diversas xeiras máis de 60 anos, e que logo se afortalou cos lazos de afinidade, digamos, cando foi padriño pois da miña filla, non? Abríase
na miña vida de adolescente, unha nova andaina. Ia encetar en Madrid unha carreira universitaria. Por circunstancias que tiñan que ver cos desexos paternos, decidín facer Dereito. É certo que ele dicía que seu pai nunca lle dixo que o que tiña que estudar, pero el sentía que ao seu pai lle faría ilusión e quixo cumprirlle ese desexo. Madrid, claro, estamos falando de Madrid no ano 30-31, cando se proclama a República, e para él vai ser algo que aínda cando falaba diso tantísimos anos despois se emocionaba, porque dicía que o ambiente de efervescencia que recorrían as rúas era algo que lle quedou na retina. E por outro lado, en Madrid é onde el, de algún xeito, pois vai descubrir o galeguismo e o nacionalismo. O sentimento emocional xa o tiña aquí adquirido en Vilanova, en Lorenzá, pero o sentimento consciente adquirido en Madrid. Ele en Madrid, estudiando, pois ve como outros universitarios compañeros se mofan dos galegos e mesmo de Galicia. Entonces, bueno, eso reacciona, falla reaccionar. Entón foi nese momento cando empeza a tomar contacto coa cultura galega, lee a Rosalía, a Curros, e sobre todo a teoría do nacionalismo galego de Vicente Risco. Entón, cando ven de Madrid, estamos falando do ano 1931, pois, bueno, ese sentimento trae máis afianzado. Se o outro era un emocional, agora xa é un sentimento xa máis consciente, non? Un amigo del, que era estudante de medicina máis el, fan un manifesto para celebrar o Día de Galicia dese ano, o 25 de xullo. Non imprimen unhas imprentas que había en Mondoñedo que chamaban Mancebo, repárteno, e despois el sube ao balcón do Concello e desde aí izan a bandeira galega e le ese manifesto que el sempre recordou como a primeira actuación política pública del, sempre o tuvo sempre na súa memoria. Que foi a vez primeira, probablemente na Mariña lucense, onde se celebra o 25 de xullo. Despois contrataron un conxunto destes de gaitas, que chamamos celitas, tocaron un hino galego e fixos unha festa durante toda a noite. Ele escribiu un libro sobre Lorenzá. Realmente fai nos recordar un pouco a nosa tradición, a nosa historia, contanos un poquinho, pois eso, aqueles personaxes típicos da vila, que de alguma forma acompañan a estampa típica da vila. É unha forma de recordarnos a nosa historia, a nosa tradición, a nosa memoria, e penso que foi o derradeiro regalo que nos fixo Paco del Riego aquí a Lorenzá, non? E no mes de agosto, o acostumado veraneo na praia. Foi o último que gocei coa familia na localidade habitual. Os 11 irmáns abandonamos o fogar onde nacéramos e nos criamos xunto cos meus pais. Encarreirámonos cara a Santiago para proseguir os estudos, e tras de nós quedaban vivencias inesquecibles. Como tiñan moitos irmãos e todos querían estudiar unha carreira, decidiron vender todo e irse vivir pa Vigo. Non, pa Santiago de Compostela. E aí xa todos fixeron o que quixeron, unha carreira e todo.